Os usuarios da Rea Sanitaria de Compostela comezarán a recibir avisos sanitarios a través de SMS dende hoxe. As mensaxes que recibirán serán para lembrarles as súas citas no hospital, alertas sanitarias ou campañas específicas como a da gripe. A Xerencia de Xestión Integrada de Santiago activará a partir de hoxe o sistema para enviar notificacións vía SMS aos teléfonos móviles dos usuarios de toda a área. A EOSI de Santiago ten máis de 307.000 cidadáns identificados para suscribirse. Inicialmente, os cidadáns recibirán unha mensaxe no seu móvil no que se lles explicará que a partir dese momento e se os datos de identificación son correctos, notificaráselles por SMS recordatorios das súas citas cos facultativos especialistas nas consultas dos hospitais. Nas devanditas mensaxes tamén se farán chegar alertas sanitarias concretas ou determinadas campañas sanitarias como a da vacinación da gripe. O obxectivo desta medida é incrementar o contacto coa cidadanía a través de tecnoloxías dixitais, cunha información cada vez máis personalizada a fin de conseguir unha maior eficiencia na atención asistencial e unha menor molestia para o usuario. Coa posta en marcha deste sistema, a área sanitaria disporá dun mecanismo máis para promover información e axudar aos pacientes. En definitiva, trátase de incorporar a mensaxería co paciente e o seu coidador na rutina asistencial. Dende a área sanitaria, considerase que esta ferramenta pode ser de gran utilidade, por exemplo, nestes momentos na campaña de vacinación da gripe, na que se recordará aos pacientes a conveniencia de vacinarse e onde facer